Mira, eu son alcalde a partir do lunes, día 19. Ya. O lunes día 19 pides unha reunión, a reunión Non vou contigo. pedir nada. Como volvas aquí, mando a policía. Non é, vamos a ver, non é un título... Miña nai non é alcaldesa, son eu. A mí non me veñas con contos, vale? Eu veño para quedar 20 anos aquí. Eu vou intentar dar solución, se é legal, aos teus problemas. Pero non, a mí non me andes con contos que non son maneira de compañía. Ya. Entendido? Eu son alcalde a partir do lunes, día 19. Ya. O lunes día 19 pides unha reunión, a reunión Non vou contigo. pedir nada. Como volvas aquí, mando a policía. Non é, vamos a ver, non é un título... Miña nai non é alcaldesa, son eu. A mí non me veñas con contos, vale? Eu veño para quedar 20 anos aquí. Eu vou intentar dar solución, se é legal, aos teus problemas. Pero non, a mí non me andes con contos que non son maneira de compañía. Ya. Entendido? Eu son alcalde a partir do lunes, día 19.